O sector marisqueiro reclama en Rianxo o peche inmediato da campaña pola alta mortalidade. Son innumerables os problemas aos que se está enfrontando o sector marisqueiro e que esta mañá escoitou o candidato socialista á presidencia da Xunta de Galicia, José Ramón Gómez Besteiro. A alta mortalidade de bivalvos polos excesos de auga doce causa unha situación excepcional que precisa de medidas urxentes. Porque estamos vendo que está baixando moita agua dulce, a columna de agua en momentos que, sobre todo nos lombos do Ulla, en 5 metros foi salinidade cero, foi constante en varios días, iso que provoca unha mortalidade enorme como a que está pasando. Nós aquí temos 3 ríos, nesta cofradía temos 3 ríos que baixan bastante agua por eles, e a mortalidade ainda é moito máis elevada que o resto das cofradías. Eu penso que é algo excepcional, é algo que podían decretar un tipo de axuda xa para a cofradía en sí e para os mariñeiros. Porque as mariscadoras de a pé e os da flote, que sofren as consecuencias das riadas destes últimos meses, reclaman axilidade nos trámites da Xunta, tanto para decretar ese peche da temporada como para as axudas das que dependen 145 familias rianxeiras que teñen que agardar meses para recibir os ingresos. O que pediría é máis agilidade en todo, porque nós vamos á Xunta, a Xunta ten que remitir un informe ao ISM, o ISM tenos que dicir se temos dereito a cobrar ou non cobrar, que non o sabemos. Sabemos que temos dereito porque temos moita mortaldade. Pero mentras unha persona non nos diga que temos dereito, temos que estar esperando ao mellor 3 ou 4 meses. Cando volvamos a ter que empezar a traballar é cando vamos a cobrar as axudas. Non pode ser. Aquí mandámonos facer un informe desde a Xunta, a asistencia técnica que temos na cofradía, fíxose fai unha semana e media, máis menos, xa foi enviado o mesmo día o informe, e estamos á espera de que nos manden o biólogo da Xunta para facer o informe definitivo para facer o peche. O normal é que se faga, sábese que houve unha mortaldade moi grande, porque ve un marisco á playa, xa se foi retirado, e estamos vendo que o marisqueo a pé, o marisqueo a flote, está nas últimas en estes meses. O cierre xa tiña que ser decretado xa o primer día, cando foi a mortaldade tan grande que veu á playa. Unhas demandas do sector que foron recollidas polo candidato socialista Ramón Gómez Besteiro nesta visita ao Banco Marisqueiro de Rianxo, onde ademais de reclamarlle a Xunta estas axudas, pediulle que exerza as súas competencias no saneamento e na rexeneración das rías galegas. A regeneración das rías ten que ser unha cuestión constante, ten que haber un plan anual que como amañamos as carreteras que circulan por toda Galicia, as rías tamén teñen que ser saneadas e rexeneradas con un plan que se aplique desde a Xunta de Galicia e se faga ano a ano. Despois están as situacións extraordinarias tamén, que é como se trata toda a auga que está embalsada, esa auga doce que chega ás rías e que lóxicamente provoca esa mortaldade. Bueno, ten que haber os protocolos, teñen que actuarse, teñen que cumplirse cos protocolos de desaugue deses embalses, porque os lodos tamén contribuyen a afectar a regeneración das rías, e a producir a mortandade tamén do marisco. En definitiva, son cuestións que xa son hoxe competencia da Xunta de Galicia, pero parece que a Xunta de Galicia está a outras cousas, moitas delas que non nos preocupan ni nos ocupan os galegos, e, sin embargo, o que temos que estar non estamos. A maiores reclamouse que Augas de Galicia autoriza a retirada de lodos que afectan sobre todo no encoro de Porto de Mouros e que provocan a caída da produción.